Mellorar os accesos a fincas e parcelas agrogandeiras, pero tamén favorecer a mobilidade veciñal. Este é o obxectivo do Plan Marco de Camiños Rurais da Xunta de Galicia, que nos últimos 2 anos leva investidos 140.000 euros en Outes. En total, 9 concellos da comarca do Barbanza beneficiáronse desta convocatoria de axudas, cun investimento superior ao medio millón de euros. Na comarca do Barbanza, na comarca na que nos atopamos, 9 concellos máis tamén foron beneficiados. A Consellería de Medio Rural xa dá unhas cantidades fixas a cada un dos concellos e despois en función da poboación, en función de outros parámetros, se lles vai incrementando. Neste caso estamos a falar de uns investimentos de 140.000 euros foron aquí no Concello de Outes nas últimas anualidades, e dentro do que a comarca de Barbanza estamos a falar de 532.000 euros, máis de medio millón de euros os que se investiron nestes camiños rurais en eses 9 concellos desta comarca. O alcalde de Outes agradeceu estas achegas para que os veciños do rural conten con servizos e infraestructuras, especialmente nos concellos tan extensos e con poboación dispersa. Concellos como o de Outes, que son concellos rurais dunhas extensións bastante amplias, son concellos grandes, os recursos moi limitados, como ben sabemos todos, e estas apostas que fan polo rural, neste caso para mellorar accesos ás nosas aldeas, entre outras, son fundamentais para que os nosos veciños e veciñas podan asentarse e podan vivir o día a día en condicións óptimas. Esperemos seguir contando consideramos que non pode ser de outro xeito, de que a Xunta de Galicia siga apostando polo rural con actuacións como estas. Xa digo, desde Outes sempre serán benvidas, son necesarias, son fundamentais. Aproveitando a presenza da delegada, Francisco Calo trasladoulle algunhas demandas que veñen de detectar tras asumir as rendas do Concello, como as melloras nos convenios de prevención e defensa contra incendios a través das brigadas municipais, solicitando a incorporación dun camión motobomba.